neles a súa elección. Digo o señor alcalde da Estrada, o José López Campos, que vai falar en nome de toda a corporación, por suposto que é o representante do José López Campos. Podemos decir que é un pequeno día para a nosa pequena historia. Hoxe produceuse a primeira reunión da rede de dinamización lingüística posta en marcha pola Xunta de Galicia, na que tanto Valentín García como secretario e eu como representante de todos os alcaldes adheridos a esa rede, que son máis de 93 alcaldes e 93 concellos e 2 diputacións, teño o placer de representalos nesa rede de dinamización que impulsará e impulsará tamén pola normalización do uso da nosa lingua no ámbito da administración. Creo que ese é un paso importante e hoxe por eso tamén está aquí con nós Norberto Uzal como director xeral de Administración Local, querido Jesús Palmou, conselleiro do Consello de Contas, querido presidente Logrado, queridos premiados, amigos, todos e compañeros tamén de corporación, conselleiro de Cultura do Concello da Estrada. A verdade é que supón, unha vez máis, cada vez que subo a este escenario para reafirmar a honra que supón para min, e creo que para todos os que representamos a Corporación Municipal do Concello da Estrada e para todos os veciños e veciñas do noso querido Concello, aproveitar a celebración de unha festividade como esta tan querida para todos os estradenses, como recordaba antes Alfonso Varela, o San Martiño, a festividade por excelencia do noso Concello. É unha honra, como decía, para que nos sumemos unha vez máis 21 anos seguidos a unha homenaxe á lingua. Cando falábamos da actividade cultural do Concello da Estrada, eu quería facer unha reflexión. 21 anos dos premios de normalización lingüística San Martiño, unha vida tamén no que é o ámbito da cultura con premios literarios tan importantes como García Barros, unha actividade cultural onde incluímos tamén o Avelina Valladares, onde incluímos tamén o Raimóndez Portela, onde desde logo estamos facendo un traballo intenso que ven de moitos anos, de moitas corporacións. Falábamos antes de don Manuel Raimóndez Portela, cando impulsou a creación da Asociación de Fillos e Amigos da Estrada. Falamos de unha continuación dun traballo feito durante moitos anos por moitas persoas que desde o ámbito político quixeron impulsar estas iniciativas e tamén, como decíamos antes, no ámbito privado se puxeron ao frente de asociacións tan importantes como a Asociación Cultural Obrado para defender e traballar en prol da dinamización da nosa querida lingua galega. Unha lingua que ao lentor dos magostos defende a tradición, a terra, a cambio de solsticio e, como non, a futuro tamén. Xa son máis de 20 anos os que leva o padroado destes premios San Martiño de normalización lingüística promovendo e potenciando a defensa da nosa lingua, da lingua galega. 2 décadas de accións encaminhadas a difundir a semente dinamizadora da nosa lingua por todo o ámbito municipal, e non só no ámbito municipal, sino máis aló das nosas pequenas fronteiras, en todo o ámbito da nosa comunidade autónoma. E non foi, seguramente, e estamos vendo, un esforzo feito en balde. Este padroado concede un ano máis a súa máis alta distinción a aquelas persoas e institucións que fan da lingua o seu proxecto vital. Un proxecto de vida, un proxecto de cultura e un proxecto, por tanto, de futuro. Un proxecto que loita para ser falado e oído tamén. Un proxecto que non quere nin debe conxugarse en pasado, senón en futuro. A Asociación de Fillos e Amigos da Estrada é, nos seus 25 anos de vida, un dos piares máis sólidos da actividade social e cultural estradense. As conferencias, exposicións, traballos, homenaxes, reunións e demais actos que organiza esta asociación ao longo do ano contribúen de forma moi excepcional a fomentar e promover o uso da cultura, o uso da lingua galega. Cunha especial achega á tradición popular e aos temas da actualidade, aos veciños da vida e aos veciños que están na emigración. Cun altruismo, entrega e amor á lingua constantemente renovado. A Cantiga Segarimos é algo máis que unha agrupación de música e baile tradicional.
Cada actuación desta formación compostelar é unha homenaxe á doçura, á beleza e á musicalidade do noso idioma. Os seus 90 anos traballando en prol da recuperación e a difusión do folclore tradicional os converten nesa lonxeva agrupación nun referentes musicais e culturais máis importantes de Galicia, e sempre manifestando, ao longo da súa trayectoria, un compromiso firme coa pureza do idioma, sempre poñendo corazón, verbas e alma nas súas cantigas. Don Carlos Amable Paliñas. Poderíamos significar moitos méritos dele, doutor en filosofía, como xa se comentou antes, e un largo currículo que, desde logo, non estamos agora mesmo en condicións de reproducir. Este profesor nado na veciña querida vida de Cervero destaca por a defensa que veu facendo durante toda a súa trayectoria vital e académica da cultura popular galega, onde a lingua, a terra e aqueles autores que amasaron a súa obra literaria en Galicia e en galego ocuparon sempre un lugar de relevancia. Por lo tanto, teño que decir que me sinto moi orgulloso unha vez máis, e son moitas xa nestes 5 meses que teño a honra de ser e de representar a todos e cada un dos veciños do noso Concello da Estrada. Unha vez máis, é para mí un placer dar as gracias a todos os que fixeron posible a organización deste precioso acto, a todos os que estuvestes aquí acompañándonos coa vosa presencia, unha presencia que estou seguro que non busca outra cousa que presumir e potenciar a nosa lingua e recordarvos unha vez máis que a lingua, xunto coa tradición, é parte da nosa identidade, posiblemente ese fosse o motivo polo que hoxe se representase nos premiados Lingua, Tradición e Cultura, valores moi importantes que debemos de poñer en valor nestes tempos. Gracias tamén á Secretaría Xeral de Política Lingüística por estar sempre ao noso carón, por estar sempre apoiando todas e cada unha das iniciativas que poñemos en marcha no noso Concello. Gracias tamén ao Director Xeral da Administración Local pola súa presencia. Gracias a todos os membros da Asociación Cultural Obrado. Gracias a todos os que estades hoxe aquí para dar un paso máis nesta 21ª edición dos Premios San Martiño, nun mes, no mes do San Martiño, entrañable para todos, e desde logo un día de reunión donde temos a lingua por bandeira como ferramenta para expresar, para rimar, para sentir, mas tamén para sentirnos unidos e gozar do seu uso, que é un gran tesouro. Moitas gracias a todos e que teñades un feliz partido. Moitas gracias.